Continuamos a miña sección habitual cos libros que rematei eh, de ler, neste caso en decembro de 2011. Este mes penso que lin seis libros, mellor dito, penso que rematei seis libros, bastante, un número bastante alto, pero, bueno, an antigamente apro podía aproveitar moi ben as vacacións de, de Dadal para dedicarlas íntegramente a lectura. Por outra parte, vendo a lista de libros, vexo que un que o primeiro que vou falar é un libro moi gordo que me levou varios meses rematar, os outros son bastante máis pequenos. E, sen máis preámbulo, porque son bastantes, vamos a lá. Entón, o primeiro, este do que vos acabo de falar, Sunflower Splendor, de Wu Qi Liu e Yu Chen é unha antoloxía de poesía chinesa, dende a antigüedade máis remota ao presente. É un libro bastante voluminoso, penso que debe andar polo menos 600-700 páxinas, teño abaixo. <coughs> É é unha perspectiva, como os digo, bastante detallada de poesía chinesa. Se queredes ter unha panorámica global e tedes tempo, os recoméndoos este libro. É un proxecto colaborativo. Estes dous autores que mencionei son os editores, pero foi unha obra na que penso que unha boa parte dos sinólogos americanos do da época en que se publicou este libro xuntaron esforzos para para cubrir eh este ese eh un marco cronolóxico como dio título de 3000 anos, ¿no? Canto a canto me lembro del, penso que lembro bastante, eh, pero bueno, de novo son moitas páxinas e moitos poetas, pero bueno, é un libro que teño consultado varias veces. Aunque non lido en outra vez de cabo a rabo, eh eu creo que mapeou en boa medida a miña imaxe mental. De, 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 da poesía chinesa máis que outros libros. que penso que o teño bastante fresco na memoria. Incluso hai, hai algúns poetas eh, os que me aficionei e eh, foi despois de ler esta antologia. Estou pensando sobre todo en Liu Yuxi, probablemente. A súa calidade, eh, bueno, xa ves que en calidade, en relevancia, doulle a máxima puntuación. <coughs> Teño lido en varios sitos que as traducións son un pouco irregulares, e eh? creo lembrar que iso tamén o experimentei, ou como é unha obra a tantas mans, a, ah, pois, pois non hai unha uniformidade no estilo, eh, nas formas de traducción, entón, ás veces hai, hai, hai traducións estéticamente moi satisfactorias como, como, como textos lidos hai outras que son eh, como digo, os ingleses clunky non? Que, que, que probablemente requiran o chinés para, para poder entender ben o texto son mmm, bueno, probablemente mellorables non, digo como textos para ler non, non coñezo o suficiente chinés clásico para, para xulgalas como traducción senón simplemente como textos para ler en inglés pero bueno o, globalmente creo que a antoloxía exemplar, non? que ten esas limitacións que, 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 que tería calquer obra onde empregas ao mellor a 15, 20 persoas para facer traducións, pois é difícil que, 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 que non haxe irregularidade e diferentes estilos, non? E, probablemente, bueno, case seguro que arrelei, que arrelei nun futuro, probablemente enteira, pero bueno, non nun futuro inmediato. Estamos a seguinte obra, a seguinte obra é o libro da almofada, The Pillow Book, de Seixón na traducción de McKinney. Esta é unha traducción, esta en Penguin, na, na editorial Penguin. Entón, este é unha relectura. Eh, penso que cando lin este libro en decembro xa era polo menos a segunda vez que o liase, non a terceira. Entón, eh, é un libro, <laughs> é un dos libros que ao que teño máis afecto persoal estético como como xa xa te comentado cando teño falado deste libro no pasado, é unha obra moi curiosa, así moi fragmentaria, moi posmoderna en algún, na, na, algúns aspectos, pero tamén unha exploración dun mundo desaparecido e fascinante como era a corte imperial xaponesa e, e, e a alta valoración da composición estética e literaria nese mundo. Penso que me lembro moi ben, pero bueno, despois de lelo dúas ou tres veces, evidentemente, tes que lembrar cousas. Non? Venime anécdotas ou episodios á cabeza, porque é un libro moi fragmentario, listas de cousas que lle gustan a autora, anécdotas como a do Khan a Kinamaro, que encontran no pazo imperial, cousas así. É, pois, un día que foron a xogar a, a Caneve, que virou no patio, é un, é un libro bastante agradable de ler. É un clásico da literatura xaponesa, da literatura universal, que todo o mundo debería ler. A traducción, eu creo que, de novo, só falo desta perspectiva de, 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 de usuario da lingua B de inglés, pero a traducción lese ben, é bastante afortunada, está bastante ben anotada. eh en probabilidade de lectura, só lle dou un 3, porque, non só porque eu teño lido xa dúas ou tres veces, senón porque teño outra traducción na casa máis bella, que a de Ivan Morris, então a próxima vez que relea este libro, seguramente relea a traducción de Morris, e a lo mellor no futuro compáralos para ver eh, que diferencias teñen. Pero bueno, é un libro que sempre paga pena ler. e pola súa natureza fragmentaria é un libro que, que que se lee, que é dicir, axuda a que o leas, por exemplo, pois se leo un, un anaquiño, simplemente, non non é xeito lineal ou secuencial, senón para que saltes nel ou temporalmente ou dentro do propio libro espacialmente e descubras eh, de, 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 de como, como se di immersing en español <laughs> entres nese mundo de xeito un, un pouco fugaz non? pero gran libro Seguinte, eh, La cultura, todo lo que hai que saber, de Dietrich Schwanitz. Eh, este libro estivo moi de moda, probablemente nesa época, no 2000 e algo, finais da década dos, do, do 2000 polo menos apareceu o eu vino bastante anunciado e, bueno, é eh, bueno, eh, típico libro alemán así moi alemán non de unha persona culta que ten que saber pois eh, aquí tens este libro Entonces, claro moi pensado quizá eh, para, para, así un público amplo de eh, como te luces, que cousas mínimas tens que saber para considerarte unha persona culta. Pois é unha cousa moi alemana, Bildung, non? que a, a, o título alemán da obra. Entón, bueno, lino por curiosidade, eh, sobre todo porque eh, me parece interesante ver que se considera canónico en outros contextos, eh, e sobre todo en outras artes, eh, porque este libro fala das humanidades en xeral, eh, non, non tanto a literatura que o meu, o meu hobby horse, non? Pois tamo, falaba de música, de arte, de outras cousas, penso. Bueno, non, sei se falaba de arte, non? Porque era... Bueno, ahora mesmo non me lembro. Entón, pero a memoria, non lembro moito, bueno, evidentemente falaba dos músicos de baje, do clasicismo vienese, falaba de obras de literatura clásica, pero claro, é un tema que me ronda tanto a cabeza que non sabría dicirvos pois, que lembro exclusivamente sacado deste libro. Pois é 3 de 5, o peor debería ponerse 2 de 5. A, calidad, a relevancia intelectual Bueno, vou dar 3 de 5 tamén eh, Como a primeira aproximación A, bueno, cales son as obras clásicas da cultura occidental eh, Que eh, que un probablemente debería coñecer O mellor como guía para seguir eses pasos e ler esas obras Pois pues está ben A unha persoa que xa lea moito Probablemente un consuma moita cultura Non é que lle vai a servir de moito Pero bueno, sempre, sempre interesante ver as seleccións que fan outras persoas. En este caso, unha, unha, unha selección desde a óptica xermana, non xermanocéntrica. Eh, non penso que haxa moitas posibilidades de que o volva a ler. Mm, quizá, mm, consultar algún aspecto mirar algún índice, pero lelo de cabo a rabo, probablemente non. Pero bueno, non por iso deixo de recomendalo, sobre todo se, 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 se ter unha perspectiva así global. Eh, nese, nesto é un pouquinho como Bloom, non? Eh, bueno, tamén Bloom é parecido a Harold Bloom. Eh, se lle redes o canon occidental ou Shakespeare a invención do humano, pois son obras que moitos dos argumentos intelectuais estéticos que dá non me convencen, pero é interesante ver unha perspectiva eh, de outras persoas sobre cánones eh, sobre literatura, algo o que eu lle dou moita importancia. Seguinte, eh, artigo 2.0 de Xavier Queipo, edición ampliada desta obra. Eh, eh o, as notas que lle dou son bastante baixas, pero non, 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 non le vedes disto a impresión de que me pareceu un mal libro. ao contrario, creo lembrar que me gustou. Non me, No me toleó, <laughs> no es no ese Shonagong, pero eu creo que me gustó, la impresión que me da era una versión así un poco en prosa, ligera, de, de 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 aspectos que me lembran a Moby Dick. ¿no? Moby Dick tiene una parte así como como divagatoria. onde o narrador dedica capítulos a explicar cousas anecdóticas sobre as baleas, eh, a marxe da propia trama da novela. Ártico é unha cousa así parecida sobre o Ártico, non? unha acumulación de anécdotas interesantes e eh, de episodios outros. Creo que non é unha obra moi narrativa, eh, creo que era así episódica. Eh, pero lembro moi pouco dela, teño que confesar que non lembro prácticamente nada. Entón, que non que non que non agarde a memoria, non é necesariamente unha crítica, pero dende logo indica que non me impactou excesivamente. Non? Eh, pero eu creo que estaba ben escrita e que era entretida de ler, polo menos 3 de 5 en calidad estética. Influencia en mi problema de lectura? Influencia moi pouca, porque non me lembrou de nada. Quizá me sorrele, é un libro pequeniño, entón eh, non o teño na casa, eu penso que isto mo debo de prestar Ramón eh, ou o saque da biblioteca. Entón, ben, o mellor nun futuro doulle unha segunda, unha segunda volta. Vamos rematando, Sabedes que, que parece que vamos de, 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 de mellor a peor, <laughs> vamos declinando. Os primeiros libros gustaron moito, os últimos, bueno, teñen menos puntuacións. Eh, aquí estou facendo un pouco de trampa. Entón, Two Noble kinsman de William Shakespeare. Houve unha época en que me propuña reler unha obra de teatro de Shakespeare ao mes. Entón, é un hábito que seguramente reanude nun futuro cando teña máis tempo. Entón, este mes tocaba The Two Noble kinsman de William Shakespeare, unha das súas últimas obras, creo. Eh, incluo como libro, pero estou facendo un pouco de trampa aquí porque eu teño un único libro con todo Shakespeare que é o Norton Shakespeare entón relín ese, esa obra de teatro del eh, se tivese moitos cartos que non teño cobraría, compraría os ultracarísimos libros de, que, que de Oxford University Press eh, Que, que, ten así uns volumes super caros, en plan 300 euros cada volumen, dedicados a unha obra de teatro con, supoño, aparato crítico e notas exhaustivas. Pero non, non, non me podo permitir iso de momento. Eh, bueno, sen de volvendo a esta obra, eu son moi bardólatra, pero iso non quere dicir que non se xa consciente de que moitas obras de Shakespeare son moi pouco interesante, sobre todo as que ten así en as primeiras de todo, as que ten así en colaboración con algúns outros autores como Fletcher, que é o caso desta obra. Entón, eh, a experiencia de memoria moi pouca, non podría dicir cale a trama desta obra, que, que xa é dicir, dicir, non lembro nada da trama desta obra. Polo título, pois pues, supoño que conta algún tipo de conflito entre dous amigos, probablemente algún tipo de, de, de tensión amorosa sentimental, pero... No, non lembro nada, absolutamente nada. Eh, entón, eh, en calidad estética, non sei que dicir, en, en relevancia intelectual, é das obras menores de Shakespeare. Unha persoa que, que lee cinco obras de Shakespeare non lé esta. Unha persoa que lé dez obras de Shakespeare non lé esta. É dicir, unha persoa que lea esta obra probablemente leu todo Shakespeare. Non? Non é unha das súas pezas menores. Sospeito. Eh, probablemente haxa outras eh, traxedias ou comedias de época Isabelina ou Xacobea que, que pagan máis a pena de mirar. Eh, probabilidade de relectura alta, bueno, doulle 3 de 5 porque Shakespeare sempre ten altas probabilidades de relectura e bien, en E no peor dos casos, incluso se a calidad estética non é excesiva, polo menos o uso da linguaxe en Shakespeare é sempre seductor e interesante. E, eh, finalmente, eh, eh, o tomo de xeografía da Gran Enciclopedia Sapiens. Entón, non sou yo ler libros deste estilo, libros tipo enciclopedia. Este é unha colección que non sei como chegou a miña casa. Debeu de vir co xornal, penso que debeu de vir co, co periódico po, a cambio dun euro máis ou de, de do, dous do, euros máis. Fai, fai moitos anos. E... Eh... Lín dos exemplares desta colección. Son, claro, dan visión moi superficial de moitas cousas, pero, bueno, nunca está de máis repasar versión sucintas de, de, de coñecemento que xa tes ou eh, ver ou ler sobre áreas que non se interesan moito non coñeces de xeito que o podes entender entón, por exemplo eh, a xeografía ten sido eu, eu estudo historia como sabedes a xeografía ten sido un pouco a miña besta negra non, non me interesaba nada eh, na secundaria cando na, na materia de xeografía e historia tiñamos que ver xeografía era uf, uf, que coñazo Eh, eh en a universidade onde afortunadamente na carreira puiden evitar as asignaturas de xeografía, non fixe ninguna Hai algúns aspectos da xeografía que me interesan, pero non moitos, sobre os relacionados con urbanismo, cidades, etcétera, pero pero xeografía física non me interesa nada e a xeografía humana en xeral eh, tampouco me interesa moito. excepto bueno, esa esa parte de conflictos sociais, de de espazos virtuais eh, e de de, de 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 urbanismo. E lecturas espaciais. Eh, pero bueno, veume ben este ler, este libro simplemente para refrescar un poquilliño o algunhas ideas, algúnas nocións básicas de xeografía. Então, bueno, non lembro moito específico, pero bueno, son cousas tamén moi básicas as deste libro que que tocan a outros aspectos de xeografía máis xeral. Non ten moita revelación intelectual, pero esta colección está pensada como libros para complementar ou axudar ao estudante das ensinanzas medias. Para iso, unha función satisfactoria, supoño, non penso que o volva a reler. Pero, bueno, sempre se di non hai libro tan malo que non se poida sacar de algo de proveito.